Pois sí. Rematou dormir 18, empezou a dormir 19 e todos andades. Feliz ano, feliz ano. Pois claro que sí, oh. Claro que sí. Feliz ano novo. Eu só vos desexo que as alegrías nas vosas vidas estean tan presentes como Marta Sánchez nos programas de fin de ano. Porque debe de ser a quinta vez que a vexo na noite, cada día na súa cadena. Ou ten o don da omnipresencia, ou pa min, a min cheira máis grabado, Non me fagades moito caso, pero a min dime que sí. Pois eso, teñades tantas boas cousas como veces aparece esta muller na televisión e que vos duren tanto como o meu maquillaje. Vos vistes que cousa bonita festiva? É de la Torre, normal. Pero que leva desde as 10 da mañán así, Comín ao mediodía zorza e comín xamón asado e unha manzanilla con limón porque para aligerar, non? E a noite, bueno, non vos digo que comí marisco a rodar. A rodar! Se note que hai. Logo un polo asado. Unha maravilla, tiña dentro de todo tamén mazán. Bueno, riquísimo, con as patacas e o postre e as uvas, as 12 uvas. E mirad como estou. Ainda, glitter, glitter. Bueno, vou vos deixar, porque unha ten que descansar, porque son momentos para descansar, que empece ben o voso ano. Estad atentos ao que soñades. Soñádeme ben, porque logo se se cumple, xa sabedes, ala. Por cierto, tamén vou desear que se perda un pouco a parvairosis e o complexo, así que teñen algúns polo noso propio. E tamén vou desexar que as mulleres nos permitamos estar donde queiramos estar en cada momento e que non consintamos que ninguén nos diga, porque a Marta Sánchez nadie lle di que non pode salir en todos os programas de televisión que hai en fin de ano. Bueno, pois agora en serio, que nos permitamos estar en cada sitio que queiramos estar. Ala, picos.